os mistos antigravidade. Hola amigos, unha caixa de mistos é o único que precisamos para facer o truco de hoxe. Iso sí, que teña mistos dentro. Damos ya volta a caixa, dicimos las palabras máxicas oink oink e imos abrir moi lentamente a caixa ata retirar o estuxo totalmente. E manda truco, os mistos non caen. Quero que vexades que non hai nada debaixo nin tampouco enriba que impida que se veñan abaixo. Pero imos coller novamente a bandeixa cos mistos, dicimos sempre oink oink e aí van todos, sen que ningún se resista aos nosos poderes máxicos. Para facer o truco precisamos unha caixa de mistos e un misto recortado. O segredo do truco dos mistos antigravidade está en que un dos mistos ten que ser máis curto que os outros. Se metedes todos os mistos dentro, menos un, o que lle tedes que dar longo do ancho da caixa, cortando por onde non leva o fósforo, para que encaixe perfectamente atravesado no centro, de tal xeito que o resultado sería este que está de saber. E agora, colledes moito ollo por estes dous lados de aquí, os mistos non caerán. Aí te de la prova. Se, pola contra, facede la presión polos outros dous extremos da caixa, por aquí e por aquí, o misto atravesado vaise quedar curto para soportar a avalancha que se lleven enriba. E todos caerán pola mesma forza da gravidade. Agora, o truco está nas vosas mans.